Hai unha moción sin debatir que quedará para o próximo pleno se os propoñentes o estiman. Mire, pasa das 12. Señor alcalde, usted metió los presupuestos en un pleno ordinario, sabiendo que el debate de los presupuestos es largo. Señor portavoz, creo que o falamos. 5 minutos, como con los presupuestos, 7 días antes. Oiga, el PP no tiene la culpa de que vengan los presupuestos a un pleno ordinario. Yo, si quiere, le leo simplemente los acuerdos. Simplemente. Venga, pues leo os acuerdos, venga. Agradezco su flexibilidad. Mire. No, es que es cierto, es que vamos. Pero si estamos avisando... No, es que parece que tenga la culpa el Partido Popular. Oiga. Termine, por favor, termine. Es que... No, empiece. A las 10 de mañana. Termine, por favor, termine. Leo los acuerdos del punto número... Bueno, tiene que darme paso, creo que el secretario... No, lo leo. Los acuerdos que se traen después de todas las funciones que tenían aí es que dende a Consellería correspondente, con servicios técnicos municipales competentes nesta materia, regular mediante unha ordenanza os requisitos mínimos de accesibilidade das diferentes áreas de xogo infantil e titularidade local, incluindo ademais na elaboración dun plan de accesibilidade aprobado en sesión plenaria as intervencións deste tipo de áreas e que se leve a cabo unha adaptación progresiva destas zonas infantiles cos correspondentes criterios de accesibilidade a efectuar nas tareas de mantemento ou reposición, segundo acordo que o alcalde concelleiro en que delegue leva a cabo os trámites necesarios. O plan de accesibilidade trouxémolo nós, as áreas de xogo é intrínseco ao plan de accesibilidade e a maiores lle digo unha cousa, se acordou nos orzamentos que se acaban de aprobar por intercesión nosa que se empecen a cambiar xa as áreas de xogo dos parques municipais para poñelas como accesibles. Quere decir que moi ben traído. Portavoz nacionalista. Nós creemos que isto, máis que dunha ordenanza en materia de un estudo técnico para cambiar cada área en concreto e de unha cuestión sobre todo de vontade. Dito isto, do plan de accesibilidade nos orzamentos, nós, outra que non limos por aí. O noso voto é favorável, porque máis é discrepar ca ferramenta, no fondo estamos de acordo. E máis nada. Portavoz de Danzo. Ben, bueno, isto xa abriu a pleno. Bueno, nós pensamos que xa é unha legislación autonómica que regula isto e non sería necesario unha ordenanza municipal, senón en Galicia nos faríamos con 313 ordenanzas municipais, unha por cada concello, pero como o que conte a boa intención e tal, pois por nós adiante. Portavoz socialista. Aquí creo que hai algún tipo de confusión, porque todos os parques infantis son accesibles. A cuestión é regular a situación dos xogos, e iso está perfectamente regulado por unha norma que a UNE e pola legislación autonómica. Creo que non temos que facer ninguna ordenanza para regular nada. A legislación en este momento está perfectamente, cubre todos os aspectos en canto a construcción, ao diseño, aos espacios, aos volúmenes dos parques, e en canto a accesibilidade non sei exactamente a que se refire, se é a ter xogos accesibles ou accesibilidade á propia instalación. Ben, dicirlles que hai uns días se aprobou precisamente a adxudicación de a modificación de tres xogos en Pintor Seijo Rubio, na Ribeira e no Pasatempo por valor de 64.111 euros, e ao mesmo tempo se está traballando nun proxecto para iniciar a dotación de xogos adaptados a minusvalías. Están os servicios técnicos municipales. Añadir que lo que proponemos es una ordenanza que acaba de ser recientemente aprobada en Madrid, incluso con ustedes y con los de las mareas, para ir instando a los ayuntamientos a hacer este tipo de ordenanzas, dado que las existentes tienen ciertas carencias. Eso es lo que reflejaba la moción. Nada más. Muchas gracias. Bien. Entreguen, por favor. Sí. Sí. De programación. Isto implica saltarse o control do goberno con a parte inexcusable de todas as sesións plenarias ordinarias e é máis recurrible o pleno por isto que por tomar un acordo ás 12 un minuto. Bueno, a min Secretaría me manifestou distinto que usted está manifestando. Porque unha cousa é unha pregunta non pleno, outra cousa é unha solicitud e unha pregunta por registro. Mire, eu que lle podo dicir de que a min Secretaría me dice de que estamos prolongando o pleno posteriormente ás 12. Señor Secretario. En teoría hay que acabar el pleno y los asuntos que quedan pendientes para la siguiente sesión. Eso es lo que dice la normativa. Ben, eu lles dou a oportunidade, se ustedes o estiman oportuno, pois entregar as preguntas que teñan, se contestan no próximo pleno. Así que... O sea, nos impide facelas no pleno. Como? Pregunta escrita, non podemos facelas no pleno. O está dicindo o señor secretario. Vostede modera a sesión.
No, pero hombre, eu teño un asesoramento. Sí, Un pero asesoramento vostede pode a sesión e que lle vostede acabo de toma a pedir. decisión. Xa está. Sigue, entreguen as... Tampouco. Ah, sí, bueno, tampouco. sí. Se pasa las Vamos. 12. Sí. Ben, que someta... Ten que por unanimidade. Que? Aprobado por unanimidade. Unanimidade. Sí, hai unanimidade. Sí.